Se eu fose autor, escribiría unha peza en 2 lances. A obriña duraría 10 minutos, nada máis. Lance primeiro. Érguese o pano e aparece unha corte aldeá. Enriba do estrume hai unha vaca morta. Arredor da vaca hai unha vella velliña, unha muller avellentada, unha moza garrida, 2 rapaciñas bonitas, un vello petrucio e 3 nenos loiros. Todos choran a fío e enxoitan os ollos coas mans. Todos fan o pranto e din cousas tristes que fan rir, ditos paifocos de xentes labregas, angurentas e cobizosas que pensan que a morte dunha vaca é unha gran desgraza. O pranto debe ter unha graza choqueira para que estoupen de risa os do patio de butacas. E cando se fartan de rir os señoritos, baixará o pano. Lance segundo. Érguese o pano e aparece un estrado elegante adobiado con moito señorío. Enriba dunha mesa de pés ferrados de bronce hai unha bandexa de prata. Enriba da bandexa hai unha almofada de damasco. Enriba da almofada hai unha cadeliña morta. A cadela morta semellará unha folerpa de neve. Ao seu redor choran unha fidalgona e 2 rapaciñas novas. Todas elas fan o pranto e enxoitan as bágoas con paniños de encaixe. Todas van dicindo unha a unha as mesmas parvadas que dixeron os labregos diante da vaca morta. Ditos tristes que fan rir, porque a morte dunha cadela non é para tanto. E cando a xente do galiñeiro se farte de rir a cachón, baixará o pano moi amodiño.